Bueno, xa estou na fronteira con Corea do Norte. Estamos a poucos kilómetros, non sei exactamente canto, pero de feito aquí xa hai a primeira valla. Creo que se pode ver aquí, esta é a primeira valla, hai como varias liñas. Todas estas terras están deshabitadas, só as teñen para plantacións agrícolas, bueno, para este tipo de turismo. Pero realmente non vive ninguén aquí e di que se mantén moi ben a nivel de ecosistema porque non hai presenza humana, entón o medio ambiente floreceu. Nun rato imos ir á seguinte liña, que xa é parte do territorio controlado pola ONU, e desde aí imos ver Corea do Norte, pero non vou poder gravar nada, así que, bueno, non sei se vou publicar isto nunca realmente, porque non vai ter ninguna chicha. Bueno, veño do tour de Corea do Norte, non puiden ver, o sea, puiden ver Corea do Norte, pero non podemos sacar nin fotos, nin vídeos, nin nada, é super serio. Tens que entrar na zona da ONU, miranche o pasaporte, miranche todo, e hai multas moi graves por sacar fotos. Así que non o fixen. E agora vou dar un paseo, durou todo o día a excursión, ainda que iba a ser mediodía, pero bueno, vou dar o último paseo do día. 창가에 내려앉은 차가운 공기 말없이 무거운 침묵을 깨고 어둠이 천천히 뒤로 물러나 짙은 푸른색 물감이 번져와 빠르게 돌아가는 리듬 속에서 천천히 스며드는 우리의 온도 어제의 걱정은 저 멀리 두고 이제야 긴 숨을 크게 Isto parece un restaurante que puiden coller aberto, que ten toda a pinta de ser tipo cadea chinesa, pero bueno, non ten mala pinta. Pedí uns fideos de ternera, espero, fídese coa pantalla, por eso creo que é unha cadea. E tamén poñen platos para acompañar. Está ben, non está picante, pero de momento é a comida máis floxa. Bueno, salvando o buffet libre que me puxeron hoxe nun tour, é a comida máis floxa ata o momento. Isto é Hongdae, o barrio de unha das universidades que é super popular, é onde ven a xente máis xoven, hai espectáculos de K-pop, un montón de cafés, bares, clubs, restaurantes, de todo. Estou acercándome ao mercado da Pulga, o mercado dos domingos de Seúl, que é onde ven a xente a vender as cousas que xa non quere, e xa se empezan a ver algúns postos, ainda que se supón que é máis adiante, así que a ver o que depara.
Dicíanos outro día a guía que a poboación maior vive na pobreza no 40% e que moitos sobreviven gracias a vender ese tipo de cousas, cartóns e outro tipo de lixo para reciclar. Está absolutamente cheo de cousas de ferretería. É como ir a Lidl pero multiplicado por 1000. E hai cousas novas tamén. A maior parte das cousas son usadas, pero hai cousas novas. Tamén hai zona de roupa, que é na que estou agora, que estes son xa tendas normais que abren e se poñen fora. Logo hai máis tipo mercado como estes postos. Este xa é mercado total. A buscar aí. Queres unha garabata? Hai aquí. Queres unha gorra? Hai aí. De feito, eu necesito unha gorra porque fai un sol. Si que igual busco unha aquí para facer arroz. Son o único turista aquí. No hai ninguén que non sea coreano. Non me crucei con ninguén que non sea coreano. Hai de todo, desde reloxos, cepillos de dentes, gafas para facer cousas moi cerca, viseras, que aquí sí que me vou comprar unha. Cando pensas que vai acabar, no. 자, 잡아 골라와 처음부터 싸게 싸. Aquí deben ter solo un plato porque ni siquiera me preguntaron qué quería, me serviron esta sopa con fideos e este kimchi. Parece vegetariano, custou 5.000 wons, que deben ser como menos de 3 euros. Increíble, como sempre. Este sitio foi brutal. 5.000 wons, as potas aí de caldo fervendo dentro, o kimchi picante de carallo, non paraba de moquear. Estaba rico. O caldo era a base de carne, non era nada vegetariano, pero casi non tiña ningún cacho de carne. Como é obvio, porque co que costa non se poden dar moita carne. Un acerto, simplemente fun porque había xente esperando e no resto non. Entón probei moi ben. O kimchi picaba de carallo. De camiño á estación estou pasando por lo que parece ser un mercado que xa debe estar casi pechado. 오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선호해, 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해, 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해, 밤이 오면 심장이. Estou na biblioteca, entre comillas, Starfield, que máis que a ler, vense a facer postureo.
Bueno, acabo de tomar un sushi excelente, prezo de mediodía, que suele ser máis barato. Custoume uns 35 euros un sushi tipo en barra, que che fai o chef o que el quere. Foron moitas pezas, non sei se 10 ou máis, máis un pequeniño postre, estaba moi ben. E agora acabo de tomar o mellor café que tomei iba a decir, nos últimos anos, en moito tempo.